A Confraría de Pescadores de Burela recibiu a Medalla de Honra do Concello con motivo do centenario da súa fundación. A alcaldesa burelá Carmela López facía entrega do recoñecemento ao seu patrón maior, Basilio Otero. A celebración oficial da efeméride ateigou este sábado o Salón de Plenos do Consistorio nun emotivo acto que asistiu o deputado de Recursos Hostibles e alcalde de Foz, Francisco Cajoto, canda a subdelegada do Goberno, entre outras autoridades. Tamén asistiron os tres últimos exalcaldes de Burela, veciñanza e familiares dos anteriores patróns maiores do Cabido. Alumnos da Escola de Música Municipal interpretaron varias pezas antes de que os asistentes se dirixiran ao exterior, onde tivo lugar outro dos momentos para a lembranza. O descubrimento dunha placa con versos de Manuel Antonio, grabados para agradecer a contribución da confraría ao progreso de Burela, completou a conmemoración dos seus 100 anos de vida mirando o mar.